San Mariña Ribeiro de segundo A e vou facer unha nora. Para facer a nora precisamos de diversos materiais como son cartón de cores, láminas de goma eva, diversas cartulinas debuxadas, paus de petiscos, pilas, diversos adornos, unha canilla das máquinas de coser, un interruptor, un cúter, un motor que saquei dun xoguete que tiña na casa, silicona líquida e unha base de polispán. Estamos facendo un círculo de 24 cm de diámetro. Facemos outro interior de 2 cm menos. O círculo co compás en 8 anacos. Os puntos trazando 8 diámetros. Cortamos co cúter nas líneas trazadas. Temos todo cortado, temos que facer un burato en cada un dos radios. Ora que xa temos a primeira roda feita, vámola a usar de plantilla para marcar a seguinte. Unha vez marcada, cortamos co cúter. Xa temos as dúas rodas cortadas, collemos os pouiños de petiscos e dividímolos en anaquiños de 5 cm cada un. Agora cortamos. Collemos unha das rodas, en cada un dos buracos botamos unha gota de silicona líquida. Agora collemos os paus e metémolos no buraco. Facer as cabinas. Para iso temos un patrón. O patrón mide de longo 11 cm e de ancho 5,5. Agora recortamos. Agora doblamos. Despois de dobrar, botamos silicona líquida para pegar a outra parte da cabina. E xa temos unha cabina lista. Ben feitas todas as cabinas, ímolas introducindo nos pouciños. A continuación, imos metendo os pouciños nos buracos da roda e imoslle poñer unha gota de silicona líquida. Introducimos un pau de petisco polo buraco do medio das noras. Botamos unha gota de silicona líquida no pauciño para que non se mova. Xa está lista a nora para poñerle o motor. Primeiro marcamos o tamaño dunha lámina de goma eva do color que nos desexemos. E agora cortamos co cúter. E pegamos a lámina de goma eva á base de polispán.
Ahora marcamos paus de 22 centímetros. Y ahora cortamos. Fijaros, paus, donde colocaremos a nora, botamos unha gota de silicona líquida nun buraco que fixemos a 5 centímetros deste borde e a 10 deste outro. Para fixar os dous paus, botamos unha gota de silicona aquí arriba. Para sujeitar os outros dous paus, botamos outra gota de silicona líquida nun buraco, solo que desta vez fixémolo a 2 cm de distancia deste borde e a 5 deste outro. Para facer a polea grande, facemos dous círculos de 3 cm de diámetro cada un. E agora facemos outros dous círculos de 2 cm. Unha vez recortados os 4 círculos, pegamos os dous máis pequenos. E pegamos un dos círculos grandes a un extremo. E outro a outro. Ahora precisamos de dous anaquillos de cartón que teñen 1,5 cm de ancho e 3 de longo. Facemos un buraco a 1 cm dos bordes. Agora metemos os anacos de cartón polo medio do eixe da roda. Botamos silicona líquida nos anaquiños de cartón e pegámolo aos paus que van suxeitar a nora. Facemos un buraco no centro da polea. Botamos unha gota de silicona líquida e pegamos. Botamos unha gota de silicona líquida na canilla e pegamos a parte que xira do motor.
Colocamos a goma na polea. Colocamos o motor. E colocamos a outra parte da goma na canilla que funciona de polea. Para rematar, vou pegar con silicona líquida diversos adornos na nora. Este é o resultado final.